Todo listo para a volta ao cole. Dende a Xunta realizaron unha visita nesta xornada para coñecer de primeira man os traballos de mellora na Escola de Educación Infantil Concepción Crespo Rivas, un centro onde cambiaron as xanelas de 9 aulas. E iso vai a permitir, primeiro, unha mellor eficiencia enerxética, segundo, aforro por parte do centro e terceira, que os rapaces van a estar nunha situación de climatización óptima, que é o que pretendemos todos en todos os centros. Un centro onde aínda quedan pendente algunha que outra petición por parte do equipo directivo. No, para espacios do cole, porque aulas xa temos tres por nivel, chegan ben, porque ademais o centro escrito é Campolongo, que tamén ten tres, entón sería para espazos que necesitamos, como unha sala de psicomotricidade, despachos, espazos a maiores, pero bueno, eso con paciencia. Que xa sabe César que temos moita paciencia. Dende a Xunta anunciaron nesta xornada que investiron máis de 400.000 euros na posta a punto dos centros escolares de primaria e secundaria de Pontevedra. En total, o que antes decía o delegado, estamos falando dunhas inversións superiores aos 400.000 euros e que este ano pois creo que é importante e agradecer pois a colaboración que tuvemos en todos os ámbitos por parte dos equipos directivos destos centros, a súa comprensión e seguir traballando para obter un ensino público de calidad coa mellores instalacións posibles, que é o que pretendemos. José Manuel Corestourí recordou que a Consellería de Educación leva investidos máis de 7,4 millóns de euros nos centros de primaria e secundaria da cidade nos últimos anos.